Imos falar do libro Os Santos das Nacións, Reliquias e Lendas de Conversión en Europa. Neste libro trátase desde unha perspectiva global europea que incluye todos os países importantes da Europa medieval, Inglaterra, Escocia, Francia, os países nórdicos, o Reino de Castela, Galicia, Cataluña, Portugal, dun tema que foi históricamente moi importante, que é a conservación dos restos dos corpos dos santos ou dos xetos que estiveran en contacto con eles, os que se deu culto, e que non só foron unha fonte de riqueza e moi importantes na historia das religións, sino que estiveron íntimamente asociados ás identidades políticas e ás identidades nacionais. Non? No libro pódese ver como, por exemplo, no caso das relacións entre Escocia e Inglaterra, ou entre Francia e Inglaterra, ou entre España e Inglaterra, moitas veces as disputas polas reliquias eran disputas pola preeminencia diplomática, política e nacional. Hai unha anécdota que deixa ver isto moi claro. Felipe II, o rei máis poderoso do mundo no século XVI, tivo que admitir que o seu embaixador tiña que entrar detrás de Inglaterra, detrás do de Francia, porque Inglaterra fora convertida por Xosé de Arimatea primeiro, Francia por María Magdalena despois e Hispania por o apóstolo Xacobe núltimo lugar. Non hai, para entender este tema, hai que ter en conta que non hai reliquia sin historia. E as historias poden ser orais ou escritas. Nos coñecemos todas as historias medievais por os textos. Por eso é fundamental o estudio da reliquia unida ao texto. O importante non é saber se unha reliquia é históricamente válida ou non, eso é secundario. O importante é coñecer a estructura das narracións que legitimaban o valor das reliquias. Todas estas narracións son máis ou menos iguais. Un santo, un apóstol, o personaxe que sexa, convirte ao rei dun país, ao rei dunha nación, e o rei convirte a todo o pobo cristianismo. Este é o tema do que fala o libro.